Se lles gustan as cousas doces, hoxe están dobremente de noraboa porque Melide hai melindres e tamén está Laura López. Hola, Laura. Ai, que ben acompañada estás. Xa escoitei antes a Lucía Regueiro, podía ser, verdade, Bea? Sí, que exactamente, estaba. Pois por iso, digo, bueno, pois hoxe hai continuación de Libro de Familia Total, porque ademais, bueno... Hola. Encantada pola serie, que está chula, yo non me la pierdo. Y eres el mejor. Bueno, y a tu muller tamén, cuidado, Pues moitísimas gracias. Todos, entón, todos, esta noite temos unha cita, non? Sí, Moi ben. encantada, vale? Igualmente. Bueno, eu sigo meu, pois eso. Ya te saquei unha foto, lástima que non estuviera ella tamén. Pois iso, que estamos con Manuel San Martín, que levanta pasións hoxe aquí, porque, por certo, para os que non o sabían, Melide é o pobo de... Home, para min é moi especial dar este pregón na festa do Melindre de Melide, porque Melide, Santalla, cobrou vida física en Melide. Esta praza é moi importante para... Esta praza na que estamos, na que se está levando a cabo esta festa do Melindre, é a praza principal de Santalla. Efectivamente. Aquí pasa todo, aquí está a casa do alcalde, aquí temos os ultramarinos, os cabanas, ali está o bar. O que pasa que hoxe, como está esta carpa polo tema da choiva, non se ve. Pero a praza de Melide é a praza de Santalla, sí. Manuel, vemos que estás totalmente preparado. Isto que é? Licor? Este é un licor que me acaban de dar, que é un licor especial, din que é como un vino doce mezclado co almíbar do melindre, tal, é unha cousa maravillosa. Este é o melindre e o almendrado. E falta o rico, que é outro postre... E xa probaches os tres? Home, claro, como para non probalo. E animo a toda a xente que estea polos arredores, que polo visto ainda queda moito día de festa, que se acerquen ata aquí. Manuel, pois moitísimas grazas. Pero vouche ser sincera, porque os flashes me están matando. Veña, moitas gracias. Beatriz, un bico tamén para ti. Está totalmente protagonista, pois así o deixamos. Grazas, Veña. Manuel. Un biquiño. Chao. Vente para aquí si podes, Javichón. Porque gracias. Vou a ver si podo chegarme, a ver si podemos. Moi bons días. Dime, a ver, dime. Pero aquí que tedes? Que fai este simio aquí? Esta é a cosa máis guapa que ten aquí a repostería de Melide. Aquí a temos. E aquí, como podes ver, estamos todos... Pero a ver ese viño que lle deste de San Manuel San Martín, o actor. Ai, sí. Como é? Cale? Témolo aquí, mira. Para que collas un pouquiño, este é un viño exquisito que damos aquí na nosa repostería. Sí. No Melinde, no Rico, no Almendrado. Vos sodes da repostería estilo. Da repostería estilo. Eu son o... chamémonos o Cristo da repostería. El xerif. Esta é a familia. Bueno, pero... E a familia tache reclamando viño. Estamos reclamando viño. Este viño é un viño exquisito dulzón, que aparte de ser dulce, méteno tamén o que é o baño do melindre, o baño do almíbar, que leva o melindre, méteno un pouco, está exquisito. E así que che vou dar a probar. Pois agradezo yo, porque ademais está a señora, voume colar, que hai unha señora aquí agardando por el. Bos días, señora. Buenos días. Voume coleime, pero bueno. Sí, no, Jesús. Que non lle perdón, Absoluto, estupendo. Hai que colarse, hombre, que si non... Ai, está boísimo. Está bueno, ¿no? Está moi bo, Que o espere. Ai, mi madriña, que me van dar. Oye, claro, porque ahora habería que comer un pouco de doce, ou? Ai, que me vai dar el. Vostede me Melide? Sí. Gustalle este viño, xa o probou? Son outras ocasións, os melindres tamén, cando vamos ao meu pueblo, algunha festa ou eso, sempre lles levo tamén unha bandexiña de melindres para ali tamén. Oxe, a sobremesa aquí nas casas eu penso que xa sabemos cal vai ser. Sí, eso. Bueno, a seguir bien co programa, que te ves algunhas veces en reportajes por aí. Moi ben, moitísimas gracias. É precisamente o melindre, o típico daqui de Melinde. Moi ben. Exquisito. E depois temos o almendrado. Isto é o almendrado. Deixolle ver a meu compañeiro, señora, por favor. Este é o almendrado que tamén está exquisito. E isto é unha peza dos ricos. Así que levas das tres cousas. O rico, o almendrado e o melindre. Para que disgustes. Moitísimas gracias. Gracias. Vou probar, graciñas. Vou probar, a ver, vou nos deixar aquí e vou probar un pouco de rico logo. Ai, non, que me dixeron que estaba moi duro. Non, vou probar o melindre, que senón despois sempre saia facendo moi rara. Adeus. Vou engordar, chao.